Radio Club Belesar. Radio Club Belesar. Toda boa literatura que poidas imaginar. Radio Club Belesar. Dende a Biblioteca de Belesar. Radio Club Belesar. Aos teus oídos. Radio Club Belesar. Pasando pola nosa radio. Radio Club Belesar. Benvidos a Radio Belesar, esta primeira nova experiencia do Radio Club Belesar, onde estamos todos nerviosas, sí? Sí. Hoxe é 2 de decembro do ano 2025 e temos aquí unha amplia representación do noso cole, tanto de nenos, nenas, profesorado, familias e algunha que outra sorpresa. Sí, sorpresa, que para que nos vexe non é sorpresa. Hola, Andrea. Hola, boas tardes a todas e todos. Andrea ven da libraría Libraida de Gondomar, sí? Hola. Unha libraría irmán. É a nosa primeira experiencia en isto dos clubs de lectura, que normalmente son un lugar onde vas a falar de xeito informal, e aquí, mediado polos micros, mediado pola música, mediado polas luces, pois a mellor nos impón un pouquiño máis, sí? Pero na medida en que hai xa algúns de vos que tendes moita costumbre aquí en Radio Belesar, seguro que saia super guai, verdad? Sí. Falaba con Andrea da posibilidade de primeiro falar un pouco de que é un club de lectura, non? E se queredes tamén podemos facer unha primeira rondísima de intervencións para ver que esperamos de isto, non? Que é un club de lectura, Andrea? Entón, antes de dicírvolo eu, quero que ao mellor algún de vos, se estuvechedes nalgún club ou se sabedes a que vides hoxe, que nos contedes. Que é un club de lectura? A ver. Laura. É onde explicamos as cousas que pasan nun libro. Moi ben, nun libro que lemos todos en común. Escollese un libro, todos lemos o mismo libro, entón despois vimos aquí a poñelo en común. Que máis? Que máis sabedes dun club de lectura? Na mesa ou no público? Na mesa. Ou que esperades que vai pasar aquí hoxe? Que esperades que vai a pasar hoxe? Pues que vamos a hablar del libro, a lo mejor hacemos así, no sé, una pequeña obra de teatro sobre eso. Bueno, depende, claro, hai moitos tipos de clubs de lectura. Hoxe o que vamos a facer vai ser pois que cada un de vos nos conte, ou os que queiran intervir, que nos conte pois que vos pareceu este libro, se vos gustou, se non vos gustou, con que personaxes vos identificáchedes, que cousas vos interesaron máis. E sobre todo o interesante dun club de lectura é que estamos moitas persoas distintas, con distintas maneiras de ver o mismo libro. Entonces, pois ao mellor hai alguén que comenta algo no que nós non pensáramos ou que nos dá unha perspectiva que nós non tiñamos. Entonces, iso é o divertido de poñer unha lectura en común. Alguén quere comentar algo máis? Sí? Bueno, facemos un brevísimo repaso das personaxes. Sí? Ese aí. Hai 3 personaxes protagonistas. Mira. Sí? Sí. A ver, cales son? Alma, por un lado. Alma, que é veciña. Orión. Vamos a falar de Alma primeiro. Alma é unha personaxe que é humana, verdade? Sí. Xoel. Noa. Sí, Alma, Pero Alma. imos falar un pouquiño de Alma. Que lembrades de Alma? O seu recorrido narrativo, pero super breve. Pues Alma era antes unha nena que se portaba ben e al final acabou sendo unha nena que se portaba mal. no. Pasou algo na súa vida, o mellor, non? Pasou por fases. Claro. Que máis de Alma? Alguén? Alan, algo sobre Alma? Que empezou ser boa persoa, pero logo estresouse e cambiou o seu carácter. Pero Tiña irmáns, Alma? Tiña irmáns, Alma? Sí, ese aí. Sí? Como se chamaban os seus irmáns? Lucas. Ai, seguro? No. Eran irmáns logo. Eran irmáns, Paulo. Sí.
Ou eran curmáns? Curmáns. Eran Curmáns. porque ela estaba moi contenta na súa zona de confort. A ver, Creo que Alma era unha persoa que se pasaba ben en familia ao principio, pero ca chegada dos seus curmáns a súa vida cambiou e ao final acabou tendo moitas emocións Ansiedade. e non poido disfrutar en familia. fases, momentos. Vas dicir algo, Sara? Que? Ibas a decir algo? Non. Non? Bueno, Casiopea, que... Ai, sí. Que cando chegaron os seus irmáns Curmáns. curmáns, Alma sentinse un pouco que non le hacía caso aos seus pais porque estaban moi entretenidos cos demais, cos seus curmáns. Entón, Alma se sentiu algunhas veces sola, como enfadada, estresada. Xa aparecían as primeiras emocións aí fortes, non? Pasamos por encima a persoa, a narradora, non? A figura narradora do libro, cale? Quen narra? A ver, Lara. Casiopea. E Casiopea é un furón. O gato. Unha gata. A ver, Lara, quen é Casiopea? A protagonista é unha gata que vivía na casa da torre. Por que se chamaba Casiopea? Por unha constelación. É porque lle puxeron o nome de constelación. Que eran os seus... Os donos Eran astrónomos. eran astrónomos. Aquí Andrea tiña unha pregunta interesante antes, Sí, non, Andrea? por que pensades que é unha gata a que narra? Porque, non sei se tedes gatos Sí. E os gatos non vos parecen uns pasotas que sempre andan a súa vida, que non queren que os toquen? Sí. É porque puxeron a unha gata de narradora dun libro sobre emocións. Os gatos que son uns pasotas. Que vos parece? A ver, Sí, Porque sufren moitas emocións. Claro, que ao mellor nós non as sabemos interpretar e sempre están observando. Comentaban aí tamén unha profe no público a ver, Que ten 3 gatos. que ten 3 gatos. Pois mira, este dato non o sabíamos. Lara, podes pasarlle o micro a Olaya, que é unha profe gatuna? A ver, a profe Gatuna que nos conte. A ver, eu penso que é unha, o sea, unha narradora interesante precisamente por eso, porque está fora, digamos, de algún xeito observando todo, porque sí que hai un problema de comunicación de ela con respecto aos humanos. Entonces é certo que as súas opinións por un lado non se teñen en conta, aínda que las ten, ¿no? Pero ela sí se pode comunicar co outro personaxe, digamos, principal, ¿no? Pero ademais ela, pois eso, ten esa vantaxe por un lado, que é o poder observar todo desde fora e pasando desapercibida de alguna maneira, ¿no? Claro, ninguén repara nela porque é unha gata. Entón ela é a que está vendo todo desde ali da casa da torre. Terceira personaxe protagonista. Vale, van 3 e... Orión. Ata aí. Orión, Paulo. Xoel, quen é Orión? A ver. Xoel. Orión es un alien del espacio exterior que llegó, que solía, así, no sé qué, ser muy estudioso y un día se equivocó de cometa para ir al cole y cayó en la Tierra. Sabes como se chamaba o planeta de onde Orión? No me acuerdo. Paulo, acórdase que quería falar Laura. O planeta na Terra, non sei... O planeta gris, perdón. Non era o planeta gris. Alan. El planeta sereno. Tampouco era o planeta Casi, sereno. casi. A ver, alguén Vai se por aí, acorda Alan, do vai planeta por de aí. Orión? Era un planeta onde rexía unha lei. La perfecta calma. Vale, xa sabemos cal é a lei da perfecta calma. Aí, nese planeta, existía a lei da perfecta calma. Xa vos E era o sona? planeta Sosego. Logo había unhas personaxes secundarias que vamos a pasar así por enriba para facer un brevísimo recordatorio. Noa, que era unha curmá adolescente, ¿sí?
ela estaba enfadada, chea de rabia. Luke, o curmá pequeno, e este estaba máis que enfadado e cheo de rabia, estaba triste El noso. e choraba moito. Moito noxo. Noxo. E pouco se sabía, creo que este era o irmán do medio, Nico, non? Nico. Pouco se sabía hasta ben avanzado o libro de Nico, era o típico irmán do medio invisible, verdade? Sí, que no le hacían caso, más o menos. Sí. Sí, más No, bien parecía no que hacían sempre caso. estaba ben, ¿no? Bueno, non sí. pasaba nada con Nico Sí, ao porque es que principio. le parecía que siempre estaba bien, porque Parecía que sempre estaba ben. Estaba siempre Pero con al sus final hermanos estaba gritando. triste porque no tenía sus padres. Bueno, e cal foi a personaxe que máis vos interesou de todos? Casiopea. Ahora que xa as coñecemos, Casiopea, porque Laura. Porque a gata é unha gata tamén, como habías dicho. E as gatas a mí non me parecen buenos personajes, pero a mí me interesou cuando Casiopea hablaba. E Alan, Xoel, alguén no público que nos queira contar da súa personaxe? Xoel. Yo sí, pero es que no me acuerdo. Do nome da personaxe. No me acuerdo. Orión. El gato negro que tenía una estrella aquí, así no. Ajá. Señor Sombra. El señor Sombra é a personaxe que máis te chama a ti a atención? Sí, Por qué? Contanos. es así muy oscuro y cuando tiene los ojos cerrados es así como, no se le ven, parece que tiene aquí solo los mofletes que son los ojos. E quen é o señor Sombra? Porque non falamos del? Queres nos contar? Es un gato que también se axudou cando deronse conta que os da unidade marciana, non me acordo, que se dieron cuenta de que iban con marcianos. Pero é un gato da Terra ou é un gato do planeta Espacial, Sosego? espacial. É un gato espacial. Tamén é un alien lobo, non? Sí. Sí, é de Como fora da Orion. Terra, é de fora. Como Orion, sí. digamos. Alan, e ti? Orión, Orión, por que? porque é como un alienígena que no seu planeta solo podía estar en calma, pero cando foi á Terra quedou sorprendido cas emocións que había. Por que? Porque claro, el solo lle deixaban estar tranquilo, non podía estar de ninguna outra maneira, non? Sí, Pero sí. non podemos estar tranquilos todo o tempo. Non? Imposible para Despois falaremos un pouco máis deso. Alguén no público? A ver, A Maya. ver, Mayra. Alma. Por que Alma? Ti como a Lucía? Ou Laura, perdón. Alma. Porque Dios. Maya. Maya. Porque Alma al principio era muy buena. Ao principio era moi boa Alma, non? Sí. É que te chamou a atención a ti eso, Maya. E logo lle pasou algo. Que luego ya no era tan buena. E logo xa non era tan boa, non? Había moitas emocións aí, non? Hai unha Sí. cousa que ven a conto de contar, que mellor cando estamos falando, non, de como están as persoas ou como se comportan, ninguén é bo nin ninguén é malo, non? Podemos facer ao mellor, Pues después estaba más enfadada. claro, Claro, máis eso que- é mellor. porque se ao principio era boa significa que logo era mala e tampouco era mala, non? Claro. Hai, Claro. hai cousas que podemos mellorar. Pero María, podes falar polo micro. Non, pero teño voz forte. Ah. Nada, que digo que non é ser malo nin bo, simplemente que o mellor para solucionar os problemas que tiña non colleu a dirección aceitada. Efectivamente. Claro. Hai un comentario aí máis no público. Sí, Naira quere comentarnos Naira. algo tamén. Mi personaje favorita foi Orión, porque é un alien e é moi raro porque se pode convertir en o que él queira. No E que el tamén che queira da gustaría? terra, non? Un superpoder. Iba a decir eu, a vos tamén vos gustaría podervos convertir no que quixerades. Que guai, eh? Cuando llegue al cine me convierto en mosca. Xoen. Que Alma primero estaba feliz, contenta con su familia, pero después cuando vieron sus hermanos, Os primos. os curmáns, Sí. se tuvo sí ansiedad. E que é a ansiedade? Que falachedes aí antes da ansiedade, tamén falou Alan. Que é iso da ansiedade? Es Ansiedade é cando
Cando sentes que ven algo que non podes facer nada e te quedas parada. Que te quedas parada, non? Que lle pasaba a Alma? Como se sentía a Alma cando estaba aí en esos momentos de ansiedade? Acordades vos? Miedosa, casi nunca estaba con sus padres, sola. Sentíase Triste. sola, sentíase nerviosa. Triste. Tenía miedo. Alan, que no sé. Ya lo dijeron. Pensa eso, ¿no? Entón, Alma sentía presión no peito, decía así o libro, non? Cando tiña, por exemplo, o principio de exámenes de matemáticas, ou cando había moito lío na casa. Acordades vos que cando había moito barullo tiñase que esconder, cando empezaba a notar que seus pais non lle podían dedicar o tempo que lle dedicaban antes porque había moito Cristo, sí? E sentía unha presión no peito. O mellor iso ten que ver coa ansiedade, unha presión que non eres quen de sacar de enriba. E se algunha vez sentimos esa presión, o interesante tamén é aprender, verdade? Como somos capaces de sacarnos desa presión. Temos algunha idea, algún consello para as persoas que poidan sentir presión no peito en algún momento? Esa ansiedade, que se vos ocorre? Que facía Alma, por exemplo? Fixo algo? Pregunta difícil, Naira. A ver, Naira, que levanta a man por aquí. Irse a casa da torre. Decidiu irse a casa da torre. Por qué? Que había na casa Porque da había torre? moito barullo. Na súa casa, Na non? súa casa. E que pasaba na casa da torre que se sentía ben? Porque solo estaban Casiopea e Orión, entonces había moita calma. Por eso, Sentíase en calma aí, non? burbullas de calma serena, ¿no? Buscaba a calma Alma. Laura, ¿querías decir algo? Polo micrófono, Laura. Antes, el señor Sombra viniera a buscar a Orión porque era a súa nai. Entón viña a buscarlo e se encontrou con Casiopea e tuveron que estar un rato xuntos para intentar encontrar a Orión. E Orión quería volver á casa? Sí, quería volver para reunirse con sus pais, pero tamén quería estar na terra para sentir outras emocións. E que vos pensades que se pode estar sempre en calma, como decían no país de Orión? Casi imposible. Casi imposible. Estamos de acordo, Xoel. Imposible. Ojalá. Sobre todo conmigo. A ver, público, que decides desto de estar sempre en calma? Imposible. Mal. Imposible. Está É moi mal. imposible. Sí, non? Por qué? Porque non... Sería moi aburrido. Sería moi aburrido. Todos en calma, sí. Porque el mundo cambiaría e depois aí estamos todos iguais. Pois mira, eu Todos aí iguais. non estou de acordo, porque digo, seríamos todos iguais. Eso sí, aí sí que estou de acordo. Porque imaginádevos, estamos sempre tranquilos, que aprendemos? Nada. Non aprendemos nada. No aprendemos cómo se está furioso, enfadado, triste, Pero, Claro. Ui, cantas emocións perderíamos pero también logo, si están con calma, contento. algunas guerras, muchas se evitarían. Se evitarían. Non existe sempre a solución ideal. De feito, en Sosego, que había a lei da perfecta calma, elas iban á escola a aprender só emocións, era fundamental. E aprendíanas virtualizándoas a través das burbullas, non? É como si vos na vosa casa tuverades que estar tranquilos porque así é o voso planeta e viñerades ao cole e aquí, pois con tecnoloxía, simuláramos emocións. Hola, ya. Nada, sí, un pouco eso, que en realidade o sea, él nese planeta facían unha certa trampa, digamos, ¿no? Porque en realidade sí experimentaban as emocións a través de simulacións, o que pasa que era
unha experimentación controlada, pero ao final sí que experimentaban emocións, o sea, realmente non era posible solo a calma. O sea, tiña unha maneira de... Necesitaban de algún xeito expresalas. Claro. Pero pasa como cos videoxogos. Era como en formato digital. Non o vivías exactamente en primeira persoa. Era como unha simulación, non? Eso sí. Non é experiencial. Entrabas na túa emoción e veías, pois, como te sentías, pero como máis visual. Non era solo sentilo. É unha cousa, coñecedes algún outro libro ou algunha película na que se falen así de emocións? No. Porque eu penso moito en unha película. Sí. Del revés. Intensamente. Intensamente non o coñezo, pero eu pensaba en Del Revés. Del revés. Sí. É lo mismo. Hai moitísimas. Del Revés, que vemos aí a cabeza de unha nena, as emocións todas que ten na súa cabeza e como cada emoción a vai controlando. E na segunda parte está a ansiedade. Non sei se a bichedes. Sí. Que é un personaxe laranxa, está a ansiedade, que é a emoción que ten alma. Por que pensades que é importante falar das emocións, que os libros e as películas nos falen das emocións? Porque aprendemos Para más. controlarlas. Para aprender a controlalas? Porque no sé. Porque necesitamos tener emociones para diferentes ocasiones. Como cuando nos enfadamos con alguien necesitamos la ira. Si no, Como lle expresas o enfado, senón desde a ira. Claro. É imposible. imposible resolver cosas. Casi. Moi ben. Laura. Laura, As emocións as emocións sirven para explicar o que estás sentindo. E vos creedes que as burbullas que Orión crea no libro para axudar as distintas personaxes as axudan? Sí. Sí. E como fai? Explicádelle a alguén que non lera o libro aquí as integrantes da mesa. A alguén que non lera o libro, explicádelle como funciona exactamente eso de facer unha burbulla para resolver un conflicto que temos por culpa dunha emoción. Mais ou menos. Pois entras como na túa emoción e miras como as partes que ten. É divertido ao principio? Non. No, é bastante horrible, verdad? Sí. Entrar dentro da túa cabeza. E despois, cando xa levas un pouco aí, pois vais entendendo o que pasa na túa nunha emoción, podes saber o centro de o teu enfado, tristeza ou ansiedade. e así consigues resolvelo. Podes Sabendo cal é a entendelo causa, mellor. podes entendelo, Podes moi ben. entender. É un primeiro paso. Moi ben, sí. non? O que sí é certo é que si a xestión emocional é super interesante para vivir con maior calidade en busca da felicidade e todo iso, este libro centrase o mellor un poquinho en emocións negativas, non? Tamén existen as positivas. Por que credes que Andrea Maceiras lle chamou máis atención ese tipo de emocións existindo as outras, que estou seguro que ela as valora e as coñece? Porque as malas son máis difícil de controlalas, non? Sí, eu creo que sí. Moito máis complicado e xeneran ademais malestar, non? Sí. Xoel. Emma, ocurreseche algo a ti? De que? De eso, de que estamos falando, das emocións negativas. A ver, Noa, Emma, vouche ler un texto rápido e a mellor inspirache. Noa sempre está berrando enfadada, pero despois descubrimos que en realidade estaba triste e estaba decepcionada consigo mesma. Acordaste de Noa, que é a prima de Alma. Crees que ás veces cando nos portamos mal ou estamos rabudos, en realidade é porque temos ganas de chorar ou que estamos asustados e é unha forma de expresarse así o que facía Noa? Entendiches a miña pregunta? Sí? Sí.
Entón, que é o que lle pasaba a Noa? Que? Que lle pasaba a Noa? Que estaba agobiada. Estaba agobiada co súa Noa. Tampouco era unha situación sinxela para Noa. Para a Alma non, pero para Noa casi menos, non? É que non o dixemos, por que están os curmáns de Alma na súa casa? Porque los padres no los podían tener porque al padre o a la madre le echaron de su trabajo y se tuvieron que ir al extranjero. Claro, entón eles tampouco estarían moi contentos os curmáns de estar ali, non? Estaban sen os seus pais, non? Claro. Os botaban de menos. Sí? Sí. É un cóctel interesante esa casa, Vista desde fora, digo, non? Por eso mandaron a Orión a resolver aí o conflicto. Claro, sí. O que Xoel. Yo quiero decir las burbujas. Por ejemplo, las burbujas de calma serena, de tristeza, de ira, servíanse más bien como para saber cómo te sientes, para controlar esa emoción bien. Porque si no es así como se desborda y ya no hai quen pare de eso. Ajá. Porque ás veces para as propias persoas é unha sorpresa cando descubren realmente que é o que lles pasa, non? Noa non sabía que lle pasaba ata que non entrou nesa burbulla, non? Sí, entró y ya se empezó a dar un poco cuenta. Empezou de lo a que darse pasaba. conta ao ir entrando na burbulla, non? Yo creo que Noa estaba... Yo creo que los curmáns de Alma estaban con muchas emociones porque no estaban con sus padres. Eso, Tamén pasaban moitas emocións, non só a Alma, sí? Noa tamén estaba enamorada de Orión. E logo surdiu unha emoción aí preciosa, non? Sí. Claro, que Noa é adolescente. Nós aquí non somos adolescentes. Non hai adolescentes entre nós, nin por un lado, nin por outro, verdade? Pero os adolescentes sí que teñen unha característica especial, que as súas emocións están en un momento de cambio moi grande, e se xa é difícil xestionar emocións, vale, no caso de Noa tiña que ser tremendamente complicado. Un adolescente en plena explosión emocional, ¿no? Que sae xa do que sería o nido cálido da súa familia e sale desta forma tan abrupta. Pobre, a min dame pena, gustaríame darlle un abrazo. A vos non? Sí, seguro. Sí. Non sei se se deixarían, pero nos quereríamos dar, verdad? Seguimos por algunha emoción ou falamos da amizade? Última emoción, a soidade de Luke. Sí, falamos un pouco da soidade. A ver, Luke métese nunha cova porque di que lle dá todo asco, pero ao final o que quería era estar coas súas mascotas. Pensades que vou estar sós cando estamos tristes, ou cando estamos tristes é mellor buscar alguén, un amigo, unha amiga, papá, mamá, aínda que non teñamos ganas en ese momento de estar con ninguén, pero decir, estou super triste, eu creo que tiña que buscar axuda, falar con alguén, contar, yo non me apetece, pero creo que teño que facer. Que pensades? Quedámonos sós ou buscamos con quen falar? Buscamos con quen falar. Temos aquí a Paulo, certo que non te escoitei apenas, Paulo. A ver, responde. Buscar con quen falar. A ver, explícanos. Desarrolla tu respuesta. Queres explicarnos un poquinho máis iso, Paulo? Por que? Por que buscar con quen falar? Se non te apetece, ti estás triste, non queres falar con ninguén, Paulo. Por que buscar con quen falar? E non quedarte ti ali. Mara, me parece que quere intervir. Sí, A eu ver. creo que é mellor buscar a alguén con quen falar porque che pode axudar ou podes buscar unha solución. É como hai un pouquiño de complicidade con outra persoa, Sí. non? Sí, compartimos a emoción, nos axuda. Sí. Sí. Xoel.
pues yo creo que es mejor primero estar un poco solos y tranquilizarse la emoción. Cuando estamos así más menos tristones, pues contárselo a alguien. Claro, entón un pouquiño as dúas cousas, ao principio un pouco solo e logo Eso é certo, se somos un peligro andante, claro, no, tranquilizar esa emoción. Pola seguridade dos presentes, non? Logo tamén é certo que moitas veces falar con alguén, independentemente dos consellos que nos den, xa nos axuda. O feito de convertir en palabras as emocións, verbalizalas, que se di, axuda moitísimo. Moito, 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 moito. Laura, estás falando pouco hoxe, queres dicir algo? Jorge, ¿tú quieres contar algo? Jorge logo pode vir aquí, sí? Jorge, queres intervir? Laura, a ver. Que cando te está pasando eso, eu preferiría ir a buscar a miña nai ou meu pai para hablar delo. Para falar con eles, que te escoiten ou decirlles ti aí, sí? Que é moi importante sentirnos escoitados, verdad? Cando nos sentimos así... Jorge, queres falar? Queres decir algo, Jorge? Mira. Todo para consolarnos todos temos unha forma de consolarnos. E a miña é tranquilizar, respirar a fondo e escuchar música e escuchar mi música para tranquilizarme. Tamén é moi bo consello ese, non? Entón esa é a túa burbulla de calma serena, non? Sí. Respirar fondo e escoitar música. Tedes algunha burbulla de calma serena que nos queirades contar? Algún de vos? Xoel, que tamén falou pouco hoxe. Muchas. Algún lugar, alguna situación? Pues yo tengo muchas, por ejemplo. Una sería cuando estoy triste o enfadado, voy a meditación, estoy un poco solo, me tranquilizo. Después voy afuera, tomo un poco aire para tranquilizarme más. Y si tal, ya estoy más tranquilizado, pues hablo con mi familia, lo que pasa. Pero eu coñezo tamén unha que tes maravillosa, unha fantástica que tes, que é que... La de beber un vaso de agua. No, eu sei que se refire. É que falamos de beber, pero algo maravilloso como isto que te vou ensinar. Respirar hondo. Mira, que fas ti? Moitas veces Leer. Eres un lector maravilloso. Lees moitas veces para calmarte. Todas. Sí. A maioría. Eu comparto burbulla con Xoel. Ves? Eu a veces tamén leo, pero algunhas veces, cando estou enfadada sobre todo, eso me fai ahogarme no meu enfado e deixar de prestar atención ao demais. Entón que intentas facer para sair dese enfado? Sabes que fas? Pois primeiro estou na miña habitación tranquilizándome e logo vou cos meus pais para pedir consuelo. Sí, para que te consolen un pouquiño, non? Moi ben. A ver, o tema da amizade. Orión é un pouquiño raro. Come cousas extrañas, funde farois, non entendo os chistes. Imaginade que chegades un día ao cole e hai unha nova persoa na clase e que realmente é diferente, non é o que estamos acostumados no día a día. Que faríades? Gustaríavos ser a súa amiga ou manteríades unha distancia inicial ou daríamos vergoña falar con ela e que vos viran con esa persoa, Sara? Ser súa amiga. Acercaríaste a falar, non? Sí. Sí? Vale. Chamaríache a atención, terías esa necesidade, Sara? Sí. Por algo en especial? No, porque non hai nadie nuevo. Entonces sí que por algo especial, por vivir novas experiencias. Claro. Nosotros sí que tuvimos en muy poco.
Nosotros sí que tuvimos una compañera nueva. En Radio Belesar non podemos personalizar así o mellor. Sobre todo que estamos falando de algo hipotético moi raro, que non sei a que te refires, pero eso é. Maia, Que en cuarto sí apareceu unha compañeira nova, eso di. Entón para ele é algo pero non diferente. sería unha alienígena. No, non sabemos. Non lle preguntamos. Yo sería su amiga porque al ser diferente, pues a lo mejor, como no conoce a nadie, no tiene muchos amigos. Moi ben. Sí, efectivamente. Así que acercarnos a alguén especial, pois mira, é unha oportunidade de vivir novas experiencias, é unha oportunidade para axudar a alguén. Xa temos 2 respostas. Laura, ibas a dicir algo? Extrañame, pero sí, di. Se eu tivera outro compañeiro na clase, iría xunto a él e le preguntaría todo o que sepa. Unha oportunidade de aprender, claro. Imaginade un alienígena na clase, que guai. Para compartir unha chea de experiencias. Para empezar a conocernos. Claro. E as persoas adultas, por aí? Alguén quere dicir algo? A ver, Marina. Ai, Marina, parecía que ibas a falar. Sí, eu tamén. Nada, isto un par de cousiñas máis. Empezamos un poquinho tarde. Entón, Celeste, Estas familias que nos comparten por aquí a súa opinión. si iso está. Bueno, pois eu polo meu traballo, a verdade é que sempre estamos conocendo compañeiras novas e a verdade que a integración si é moi importante, sentirnos acollidos e estar o máis cómodos posibles. Entonces, si temos as veteranas, por decir de alguna maneira, que nos axude, pois sempre nos encontramos mellor. Ajá, moi ben. Unha forma de estar todos mellor. Bueno, eu penso que se chegara algún compañeiro ou compañeira moi extraño, a realidade, polo menos pola miña parte, é que, bueno, de entrada, e como persoa adulta, primeiro observaría. Evidentemente, hai unha cortesía, evidentemente, te coñeces a alguén novo e non lle xiras a cara, saludas, presentas, te tal. Pero creo que primeiro tentaría de observar e coñecer a esa persoa. Nótase que tes gatos, Olaya. Sí. Primeiro observas. Sempre, pero bueno, creo que sí. Cada un ten o seu carácter, pero igual non me lanzaría así, sin máis, a dalo todo, ¿no? Claro. Sheila, contanos. Pois eu quería ser a súa amiga porque ao ser alguén diferente igual se sente apartado ou triste, pois me gustaría que se sentera acollido polos demais. Gustaríache que se sentira ben, non? Sí. Vale. Outro elemento de debate, veña. Que vai pasando a tarde, estamos a gusto. A perfección. Orión ten medo de que os seus pais non o queiran, porque el cree que non é un alienígena perfecto, non é un alienígena tranquilo. Credes que hai que ser perfecto, sacar sempre boas notas para que nos queiran, ou podemos darnos o luxo de equivocarnos e ser en ocasións algo desastre? Kiara. Os pais e os nais te queren tal e como eres. Moi ben. O ideal sería que nos quixéramos tal e como somos uns aos outros. Xa non só os pais e as nais, pero os amigos as amigas, etc. E nos mesmos, o E mellor. nos mesmos tamén, claro. Maya. Pues no tienes que hacer todo bien para que te quieran.
Ellos te quieren porque... no sé. Porque sí. Si no te quieren... si no te quieren algo malo. Lo que é Lara? O que? No te quieren algo malo. Micrófono, Lara. Que si no te quieren algo mal va. Ai, efectivamente, e non Sí. ten que ver seguramente con nós, non? Quero decir, sobre todo no caso dos fillos e os papás e E as os mamás. pais. Pero bueno, eu creo que todo papá e toda mamá no mundo queren os seus fillos. Non existe esa clasificación. En todo caso, a pregunta era: temos que ser perfectos para que nos queiran? Eneo. NO, que Eneo significa? no. No. Queres contarnos algo máis diso, Paulo? Eneo non. Ti intentas ser perfecto todos os días? No. No cole? No. Sí? Facer todo o que che di o teu profe? Más ou menos. Non dixo non. Que boa resposta. Ti sintes que che queren menos e fas algo que non... Bueno, que non é o que che piden, algo así, non? No. Non? No. Todos che queren moito. Che queremos. Sí, Paulo. Bueno, ben. Jorge quere comentarnos algo, a ver. Que non hai que ser tan perfecto porque todos somos como somos. Claro. Ninguna persoa e seguramente nin alienígena persona sexa é- perfecto, non? Ninguna persona es mejor que otra. Efectivamente, moi ben. Mira, lle pasades a Sheila, porfi. Eu creo que non hai que ser perfecto para que te queran, porque cada persoa é como é e pode ter os seus defectos igual que cada cousa boa. Laura. Eu non creo que porque seas malo en algo non te queran os teus pais. Porque eres como eres. Da igual que nadie te diga nada. Eres como eres e sempre te querrán os teus pais. Nunca Vale, te mira, dejarán. Orión pasáballe cos seus pais, sí? Pero isto é extrapolable aos nosos amigos, ás nosas amigas e todo iso. E efectivamente acostumbramos a decir que podemos ser, somos como somos e así o hai que respetar. Pero como todo na vida ten as súas limitacións, eu creo que nos marchemos daqui dicindo que podemos ser como somos e punto, non? Como mensaxe aí clave non é de todo xusto. Non sei se me explico. Hai alguén que poida dicir sí, pero, quero dicir, eu podo ser como son, pero Sabela. A xente pode ser como é, pero hasta un punto, porque non podes facer cousas ilegais ou pasarse da raya, porque eso xa non pode ser así. É que sabes que pasa? A min os martes, como son, apetéceme darlle patadas aos nenos. É genial, é que hai que respetalo porque son así. Sí, moi ben. Encántame dar Non, patadas está os ben. martes. Claro, non está todo ben, non? Non, ata un punto, claro. Efectivamente. Seguramente atopar ese equilibrio, non? É o que é realmente complexo. O do respeto polos demais. Eu creo que quizás seas, non? Estaría moi mal a Nebelén que fixeras iso. Sí, non? Pasámolo os mércores logo, non? E máis que como líder deste cole, sabes, que eres o reflexo e logo Claro. despois empezas ti. Efectivamente. Vai. É que ademais se contaxian ás veces Claro. algunhas actitudes e formas de facer, non? Que vos parece? Sí, contaxiase. E o bo tamén se contaxia. Sí. As cousas que facemos ben, que respiramos profundo, sí? Pois Lara está quere moi ben dicir algo eso. por aquí. Que tampouco se pode usar a violencia Pero mira que a min eu son profesora de artes marciais. Realmente non é violencia, que me encanta dar patadas. E se hai un neno por aí, mala sorte. Isto É broma, con Lara. sarcasmo, É broma, Lara, que te está cambiando a cor da cara. Sin chegar á violencia. Non, é sen chegar a Sin violencia. chegar á violencia hai puntos anteriores, non como o do respeto, non? Claro. Podo ser como son, pero se vexo que quen está enfrente por algunha razón ou que sexa, pois non o está pasando ben, hai que ser empáticos.
Vamos a cerca dos 50 minutiños. Sí, Ok. teño aquí 3 mensaxes da consulta que fixemos da nosa audiencia en redes, e como esa consulta non tivo éxito porque non a fixemos realmente, íbamos a facela, pero como era a primeira experiencia dixemos que non, pois inventámolas. Sabemos inventar, ¿sí? É unha labor creativa, sí. Bueno, pois agora vamos coa sección da nosa audiencia. Imos ver ao longo destes días que foi o que deixaron as familias de Belesar, a comunidade educativa, no noso buzón de WhatsApp, que podedes ter sempre presente no número de teléfono. Segundo, bueno, está por aí. Logo xa digo, poñemos nos nomes. A ver, temos aquí unha primeira mensaxe. Hola, Radio Club Belesar. Encantoume que a historia a contase Casiopea. Ás veces penso que o meu can entende todo o que me pasa mellor que os meus pais. A miña pregunta para vos é: se a vosa mascota puidese falar como Casiopea, que segredo contaría de vos? Advertencia off topic. Non contedes ningún segredo que non se poida contar, vale? Veña. Que quere dicir algo? Laura levantou a man e Naira tamén. A ver, Naira. Le contaría quién es mi novio. ¡Ay! Vale, non o contes, vale. E ti, Laura? Eu Sí, se escoita, se escoita. Hola. Hola. Eu lle contaría os secretos que teño fundamentais con miña avoa. Coa túa avoa? Tengo moitos. máis guai contarlle a avoa que a mascota, eh? Claro. Tens que traernos a túa mascota un día, que ahora quedamos Sí. coa intriga. Sara. Perdón, Sara. Lara. Eu lles contaría os meus sentimentos. Os teus sentimentos. A mascota? Sí. Sara, ¿y querías falar ti? Non. Sí, yo también, como Lara, contaría os meus secretos y sentimientos. Moi ben. De todas as mensaxes que recibimos, que foron miles, vale, seleccionamos 3. E temos o buzón cheo, aquí Pablo. outra. Boas tardes, estou lendo o libro e síntome moi identificado con Alma. Cada vez que teño exame de matemáticas o luns, o domingo pola noite sinto esas burbullas no peito e non dou dormido. Vos tendes algún truco ou unha lei da calma propia para relaxarvos antes dun exame difícil? Preciso axuda. A ver quen lle pode dar un consello. Para aquí as nenas. Jorge e Laura teñen consello para cando estamos en esa tensión antes dun exame. A ver. Como dixe antes, eu respiro e oigo música, pero tamén podo estar tranquilizándome haciendo experimentos tranquilos. Facendo experimentos. Escoitando música, respirando profundo. E ti, Laura? Eu, para tranquilizarme, e ademais era un exame, me poño a leer e tamén me vou á cociña para comer algo, porque Ai, eso. hai Comer cando hai ansiedade. Ese é outro tema. Por exemplo, eu un día estaba con mucha ansiedade porque iba a ter un examen. Entón sigue, Laura, sigue. Empecé a leer e despois fui á cociña a comer. Leer e comer. Isabela tamén nos quere contar, a ver, e logo Lara, sí? Eu cada vez que vou facer un exame intento acordarme de todo e penso, eu me vou esforzar, entón iso é o que conta e iso me tranquiliza. Pensas no traballo que ti xa fas, non? Sí?
A responsabilidade é moi bo consello, Moi ben. realmente, non? Nos xa fixemos o que podíamos facer, non? E agora xa, pois a tranquilizarse. O que está na Moi miña ben. man, non, o que non está, o que está fora da miña capacidade, pois non debe de... É moi bo consello. Lara e logo Sheila, sí? Confío en mí mesma e dígome eu podo, así me tranquilizo. E xa che tranquiliza, non? É unha linguaxe interior, falas contigo mesma, non? Moi ben. Sheila? Eu o que fago cando me sento nerviosa é falar con os meus pais ou coa miña irmá para buscar como un pouco de axuda para calmarme. Moi ben. Joel? Yo lo que haré, por ejemplo, estoy muy nervioso, estoy en medio de un examen, pues lo que me recomendó Anabel un día, coger la botella y beber un trago de agua para tranquilizarme. Que falamos diso, verdade? Porque beber é como algo que temos que facer por necesidade, que temos que beber, verdade? Sí, todos necesitamos beber e comer. Hombre, Sí, non? no como no me muero. Entón, o noso cerebro, cando está moi nervioso, dice... Por eso funciona tamén o de comer e beber, é un principio que de necesidade das persoas. Se eu teño a tranquilidade de poder beber, é que non é tan grave. Non pasa nada. Que ben, verdade? Sandro. Listo? Bueno, pois vamos a ir pechando un pouquiño a sesión de hoxe. Sí, si queredes unha intervención final, pois de algo que non saíra ou de algo que vos quededes con ganas de dicir, tanto os nenos, as nenas, as familias, os profes, Andrea. Outra vez darchas gracias, Andrea. Vale, Gracias a vos. por vir hasta aquí Gracias. hoxe. Vas a vir algún día máis a estes clubes de lectura, creo, non? Volverei. Oh, que ben. Que ben. Algunha intervención máis para rematar? Última intervención, Laura? Sobre antes que estamos hablando de la calma. Ahora mismo podríamos estar casi todos en calma. E cando nos vayamos podemos sentir outras emocións, pero no planeta de Orión tendríamos que estar en calma. Sen emocións eu creo que non hai vida. Sen emocións non hai vida. Mira que resumo. Que frase Sí. para cerrar. Da ganas de darlle a stop e deixalo aquí. Sí. Estaba guai tamén ao mellor facer un día sen emocións, non? E esforzarnos toda unha mañá sin emocións. Eu voulle propoñer ao meu alumnado mañá. Vale, en que emoción? Enfado. No, ningunha emoción, Paula. Ningunha, sen emocións. Como Calma, faríamos? serea. Mañá todo o día, fala por aí. Que che parece? Mal. Bien. Bien, é unha experiencia dun día. Tampouco estamos dicindo que pa sempre, non? É un día e logo sabemos que tal. Recordasmo mañá? Sí. Gracias. Para mí eso sería imposible. Algunha Imposible. Bueno, algunha última intervención? Andrea, Que tal o pasaches? Alma, queredes contar algo? Non? Carmen. Gustou vos o club? A ver, Carmen, que che pareceu? Carmen, que che pareceu este club? Vas a volver ao seguinte, Carmen? Bueno, voy a hablar yo. Voy a decir que me lo pasé muy bien y que volveremos el próximo, ¿vale? Xa sabemos a data do próximo. En principio, bueno, a falta de concretar, non é 100% seguro, vale? 27 de xaneiro. En este caso, 27 de xaneiro. Si, o próximo club de O próximo lectura. clube. O libro será Tacón. Despois das vacacións de Nadal. Sí, de xaneiro. Tacón punta tacón de Anxo Iglesias, que é un poeta de aquí de Gondomar. Temos que chamalo, falar con el. Sí. Faltan 2 meses, hoxe chamamos. Ou mandamos un recado. ¿Pero qué libro va a ser? El siguiente. Eso. Tacón punta tacón, un libro de poesía. ¿Cuántas ¿Sí? páginas son? Ostras, dijiste una palabrota. No. Joel, pregunta, dime, pero colle un micro, por favor. Deixa o micro a Soel, por favor. Que
Algunos libros ya me los sé porque el miércoles pasado cuando estuvimos con la Biblia, pues como los adultos estaban entretenidos, a mí mandaste los libros del club de lectura, poner el número de catalogación. Pero te mandou o profe Pablo ou sería Orión Pablo. ou un alienígena? No, pero por Pablo creo que o que lle dixo é propuxo yo. Que te parece, Xoel? Sí. Que dixo? Non escoitei. Chegamos a esta conclusión, profe Pablo, que eres un alienígena. Que dixo Lara? Sí. Eu anoto todo, Lara? Pensas que isto... ¿no? ¿Y cuántas páginas tiene el libro? Eu creo que entre 300 e 1200. Pero... Claro, nas vacacións lemos todos os días un pouquiño. Por aquí queres dicir algo máis? No? Bueno, pois gracias por vir a Radio Belesar, gracias por interesarvos por esta actividade. Vale, para os profes é maravilloso vervos aquí, de verdade, é super genial. Eu estou tremendamente agradecido, verdade? Estamos contentos. Sí, e nada, esperamos por vos na seguinte convocatoria, faremos máis publicidade para que a representación familiar Vanessa e Celeste sexa maior, pero gracias por ser exemplo da comunidade educativa de Belesar. E nada, vamos a rematar. E Paulo ten que complementarme tamén a despedida esta, verdade, Paulo? Agora isto que tens que decir? No. Radio Club Belesar. Radio Club Belesar. Ahora. Radio Club Belesar. Radio Club Belesar. Toda boa literatura que poidas imaginar. Radio Club Belesar. Dende a Biblioteca de Belesar. Radio Club Belesar. Aos teus oídos. Radio Club Belesar. Pasando pola nosa radio. Radio Club Belesar. Radio Club Belesar. Listo.